A Xunta licitará no mes de xuño a primeira fase da ampliación do Colexio Rosalía de Castro do Grove. O proxecto inclúe a creación dun novo volume para acoller o comedor e un ximnasio. A previsión de educación é que os traballos comecen xa a finais deste ano. Para esta fase vanse destinar 1,7 millóns de euros. Que tal, saúdos? Esta mañá visitaba ese Colexio Rosalía de Castro o conselleiro de Educación. Vémolo de contado, antes os titulares. Ribeira adxudica as obras de rehabilitación do edificio do Conservatorio de Aguiño. A actuación suporá a transformación integral do edificio e conta cun orzamento de preto dos 630.000 euros. A Garda Civil denuncia o patrón dun arrastreiro ribeirense pola captura accidental de golfiños e peixe espada. A investigación iniciouse a finais do mes de marzo a raíz dun vídeo difundido por unha organización ecoloxista a través das súas redes sociais. Nesas imaxes vese como un pesqueiro arroxa ao mar 18 golfiños que estaban mortos que viñeran na rede. A Asociación Española contra o Cancro celebrou hoxe unha das súas xornadas máis importantes. Un exército de voluntarios saiu ás rúas de Pontevedra para participar na cuestación anual da entidade, recollendo as doazóns da veciñanza. Todo o recadado contribuirá ás actividades da asociación, como é a investigación, o apoio aos enfermos de cancro e ás súas familias. En Ribadumia xa teñen os fogóns acendidos para a terceira edición do concurso de tapas da Festa do Tinto. A cita vaise celebrar na fin de semana do 16 ao 18 de maio. Nesta edición participan 7 establecementos con propostas do máis variado. Todas elas teñen algo en común: o uso do viño tinto como un dos ingredientes imprescindibles. E unha trintena de establecementos participan este sábado na 13ª edición da Pink Fashion de Noia. Ademais de descontos do 20%, os clientes optarán a un premio dun vale de compra de 500 euros que se vai sortear ao rematar a xornada. Vémolo todo de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. A Xunta licitará no mes de xuño a primeira fase da ampliación do Colexio Rosalía de Castro do Grove. O proxecto inclúe a creación dun novo volume para acoller o comedor e un ximnasio. A previsión de educación é que os traballos comecen xa a finais deste ano. A reforma completa deste centro suporá un investimento total por parte do Goberno galego de 2,6 millóns de euros. Se todo vai segundo o previsto, a ampliación do CEIP Rosalía de Castro do Grove arrancará a finais deste ano. Esta mañá visitaba o colexio o conselleiro de Educación. Román Rodríguez avanzou que a intención do Executivo galego é sacar a licitación a primeira fase deste proxecto no mes de xuño. Esa primeira parte da actuación suporá un investimento de 1,7 millóns de euros. Unha primeira fase, unha fase inicial, vai ser derruir as antiguas casas dos maestros. Se evaluou a posibilidade incluso de rehabilitadas desde a perspectiva técnica, pero están en un estado prácticamente de ruína e o coste económico non tiña ningún sentido rehabilitadas. E o que se plantexa é tirar esas casas, as antiguas vivendas dos maestros, e construir sobre elas pois un módulo onde vai albergar instalacións básicas para o funcionamento do centro educativo. En concreto, nese espazo construirase un comedor de 100 metros cadrados, un novo ximnasio e zonas de almacenaxe. Cun prazo de execución de 12 meses, o conselleiro indica que en canto estea rematada activarase a segunda fase do proxecto. Sumando ambas, esta actuación ascende a 2,6 millóns de euros. E a segunda fase é xa intervir directamente no edificio docente, mellorando as instalacións, facendo unha obra de rehabilitación integral, cas luminarias, con todo o que ten que ver coas ventanas, un acontecimento tamén da fachada, en definitivo unha obra de rehabilitación enerxética que vai mellorar moito o confort e lle vai permitir ao centro forrar moito en calefacción. Ao mesmo tempo, Román Rodríguez aproveitou para repasar outras actuacións feitas en centros educativos do Grove. Melloras dixo que en conxunto superan os 3,4 millóns de euros. Vimos de rematar dúas obras significativas tamén no Colexio Monte da Vida e as Bizocas, prácticamente 300.000 euros de investimento nos dous, e temos xa tamén redactado, aínda que en supervisión, ainda non está rematada a parte técnica, no colexio no Conveniños. Aí vamos a facer tamén un proxecto de rehabilitación integral. Calculamos tamén un investimento en torno aos 450.000 euros, que sumado todo, como digo, suma casi 3,5 millóns de euros. De xeito inmediato.
Ribeira adxudica as obras de rehabilitación do edificio do Conservatorio de Aguiño. A actuación que suporá a transformación integral do edificio conta cun orzamento de preto dos 630.000 euros. Está financiado con fondos europeos Next Generation no marco do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia. A actuación que se levará a cabo no edificio suporá a súa transformación integral. Manteránse os usos actuais do conservatorio, pero redistribuindo espazos ao redor do auditorio central para optimizar o funcionamento do edificio. Poñer en valor para que sexan unhas instalacións completamente modernas, actualizadas e, por tanto, que se sirvan realmente para o uso que están tendo a día de hoxe, que é unha sala de usos polivalente para todo tipo de actividades, ben sexa pois de baile, como de música ou como obras de teatro e actos sociais para toda a parroquia. Un dos principais obxectivos será a mellora da eficiencia enerxética, cun aforro estimado en máis dun 73% no consumo de enerxía. Poñéndolle unha envolvente térmica axeitada ás condicións de uso actuais para que as persoas que visitan esa instalación non teñen que pasar pois frío no inverno e altas temperaturas no verán, porque a todos vemos como está actualmente a cuberta, non? O proxecto, cun orzamento de preto dos 630.000 euros, está financiado con fondos europeos Next Generation, no marco do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia. E por outra banda, o Executivo ribeirense procedeu tamén estes días a mellora do firme no aparcadoiro situado no núcleo de Deán, un espazo que fora habilitado hai uns meses como área de estacionamento para dar resposta ás necesidades da veciñanza. Despois das chuvias rexistradas este pasado inverno, o goberno local considerou necesaria esta actuación coa fin de mellorar o estado do pavimento e garantir así unha maior seguridade e comodidade para os seus usuarios. O espazo é empregado tanto pola veciñanza da contorna como polas persoas que se achegan a diario ata o Departamento de Servizos Sociais e o Centro de Información á Muller. E falando de parkings, a Xunta de Galicia iniciará os trámites para a construción do aparcadoiro pro novo Montecelo antes do verán. Segundo o conselleiro de Sanidade, a intención é levar o Consello da Xunta a ocupación dos terreos, a aprobación do anteproxecto e a estructura de custos deste equipamento. Antonio Gómez asegurou que o aparcadoiro contará con preto de 1.300 prazas, das que case 400 serán gratuitas. As demais, segundo o titular de Sanidade, terán tarifas asequibles. Gómez Camaño tamén instou o Concello de Pontevedra a contribuir con equipamentos e servizos vencellados ao centro sanitario, algo que pro alcalde capitalino é unha incoherencia. Hai certas, incoherencias, non? Porque todo o mundo sabe que os equipamentos, os aparcamentos, tenos que facer a administración que faga, ten unha obligatoriedade, non? Depende do tipo de equipamento, de facer unha serie de aparcamentos obligatoriamente, non é competencia do Concello. A nosa posición a ese respecto xa desde hai moito tempo foi de intentar dotar de aparcamentos, pero da forma máis económica posible, porque estamos a falar de diñeiro público, e, bueno, a Xunta negouse a todas estas cousas no seu momento, e en todo caso nós exiximos que se faga un aparcamento, obviamente, que teña o máis económico posible. A Garda Civil denuncia o patrón dun arrastreiro ribeirense pola captura accidental de golfiños e peixe espada. A investigación iniciouse a finais do mes de marzo a raíz dun vídeo difundido pola organización ecoloxista Sea Shepherd a través das súas redes sociais, nas que se observa como un pesqueiro arroxa ao mar 18 golfiños mortos que viñeran na rede. Tras analizar as grabacións orixinais, os axentes detectaron tamén a captura de 4 exemplares de peixe espada cando só estaba permitido un por marea e buque. Solicitados os informes de desembarque e actividade, constataron que a embarcación non anotara ningunha interacción con cetáceos, incumprindo ademais coa obriga de manter os exemplares mortos a bordo para o seu posterior análise científico. O patrón foi denunciado por estas infraccións en cumprimento da normativa vixente en materia de pesca e conservación de especies protegidas.
Máis cousas, o BNG e a Marea de Noia exixen a Portos de Galicia a redacción dun novo proxecto para o paseo marítimo en cumprimento da proposta aprobada polo Pleno a finais de abril, rexeitando a pavimentación da esplanada de Labarta que pretendía executar o organismo autonómico. No texto desta iniciativa presentada por ambos grupos e que saiu adiante co apoio tamén do PSOE e a abstención de PP e Noia demandaban un proxecto sostible e de calidade con maior presenza de zonas verdes. Aluden á importancia de Labarta como punto de conexión entre o núcleo urbano e o litoral, polo que apostan por unha integración paisaxística a través de sendas peonís ata as zonas de Barro e Testal. E saiban tamén que o conselleiro do Mar, Alfonso Villares, participaba esta mañá en Ribeira nun dos talleres do programa Capitán Mareas, impulsado polo grupo Begalsa Eroski, que percorre estas semanas distintas localidades galegas e asturianas. A actividade na que participaron escolares do municipio ten como finalidade o fomento do consumo dos produtos pesqueiros e marisqueiros entre a poboación infantil. Cunha visita primeiro á lonxa que continuou posteriormente no mercado municipal coa realización dun xogo educativo no que aprenderon sobre alimentación saudable e a participación nun show cooking, escolares de Ribeira tomaron parte esta mañá no programa Capitán Mareas, impulsado polo grupo Begalsa Eroski, para promover o consumo de produtos do mar entre a poboación infantil. O taller asistiron tamén diversas autoridades locais, entre as que se atopaban varios patróns maiores e representantes do Concello das Confrarías da zona, así como tamén o propio conselleiro do Mar, Alfonso Villares. Na súa intervención destacou a importancia deste tipo de iniciativas. Este programa de Begalsa Eroski, conxuntamente tamén coa Consellería do Mar, un programa no que o que se pretende é poñer en valor a nosa actividade pesqueira, os nosos produtos do mar, sobre todo nas nosas lonxas, ese peixe de cercanía. E, como non, con todo eso, abogar e seguir abogando e loitando polo consumo de pescado, sobre todo nos máis novos. É fundamental. Eu creo que é unha enseñanza que xa non la deron os nosos pais e avós desde fai moito tempo, pero tamén non la están a trasladar de sempre tamén todos os doutores, nutricionistas. A ciencia nos comenta desde sempre que é importantísimo o consumo de pescado en todas as edades e máis cando somos nenos. Unha fonte de riqueza de ácidos graxos, omega 3, de vitaminas, de proteínas de altísima calidad. Eu creo que en todo eso temos que intentar facer que os nosos nenos sigan comendo pescado. O proxecto Capitán Mareas, impulsado por Begalsa Eroski, continuará ao longo deste mes de maio por diferentes localidades galegas e asturianas. Despois de Burela, Laxe, Ferrol e Ribeira, seguiránlle nas próximas semanas municipios como Fene, Sada, Baiona, Fisterra e Puerto de Vega. En Ribadumia xa teñen os fogóns acendidos para a terceira edición do concurso de tapas da Festa do Tinto que se vai celebrar do 16 ao 18 deste mes. Vémolo logo da publicidade. Pois aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. A Asociación Española contra o Cancro celebrou hoxe unha das súas xornadas máis importantes. Un exército de voluntarios saiu ás rúas para participar na cuestación anual da entidade, recollendo as doazóns da veciñanza. Todo o recadado vai contribuir ás actividades da asociación, como é a investigación, o apoio aos enfermos de cancro e ás súas familias e a prevención. Máis de 200 voluntarios despregáronse na xornada de hoxe polas rúas de Pontevedra. O obxectivo, conseguir fondos para a Asociación Española contra o Cancro. Hoy es un día importantísimo para nosotros, fundamental el hacer investigación, prevención y después cuidados a los pacientes. Como somos muchos, yo pido solidaridad, porque hoy le tocará a uno y mañana a otro. Sería maravilloso que todo esto estuviese cubierto por los gobiernos, pero cada uno, no pueden llegar a todo, y nosotros estamos aí. Actualmente o cancro é o problema sociosanitario máis importante no mundo. Un de cada 2 homes e unha de cada 3 mulleres padecen a enfermidade. A Asociación Española contra o Cancro ofrécelles axuda en todo o proceso, incluso co préstamo de material. Y les acompañamos psicológicamente, les acompañamos con ayudas también de los trabajadores sociales
que bueno, pues los papeleos a veces no todo el mundo se desenvuelve bien. Tenemos casi 200 camas ortopédicas. Yo quiero que esto la gente lo sepa, porque a veces, no lo saben y se compran una cama haciendo un esfuerzo enorme, y que sepan que nosotros tenemos y que es todo gratuito. Outro dos recursos que ofrece a asociación é un teléfono gratuito Infocáncer que funciona 24 horas os 365 días do ano, atendido por profesionais. Te va a recibir un profesional, te va a ayudar y que la gente no se sienta sola. Porque yo no sé si sabéis que en Galicia hay casi 5.000 personas, en la provincia de Pontevedra, no en Galicia, en provincia de Pontevedra, 5.000 personas mayores que padecen cáncer y viven solas. Entonces, es un reto que tenemos ahí. Para manter todo este mecanismo en funcionamento é fundamental o traballo dos voluntarios. Todo un exército de persoas que entregan á asociación o seu ben máis prezado, o seu tempo. Ser voluntario, yo soy voluntaria, da muchas más satisfacciones que lo que tú aportas. Así que animo a todo el mundo a participar hoy, cada uno con lo que pueda, buenamente, y también a hacerse voluntarios. Lo que hago sé que va a buen fin, para la investigación, para los enfermos y para familiares de los enfermos, y todo es gratuito. Sole leva colaborando coa asociación máis de 25 anos, un tempo no que coñeceu numerosos casos de enfermos que deixaron pegada nela. Por ejemplo, una señora que se acaba de morir ahora, casi con 100 años, se quedó con su piso gracias a la asociación, que de aquella no había los medicamentos, no daban los medicamentos, que había que pagarlos, pues se los pagó la asociación todos. Y después otra chica, casa, alquiler, luz, agua, de todo, y atendiéndolo a médicos y psicólogos y de todo. Por iso a súa vontade de colaborar coa Asociación Española contra o Cancro se mantén firme a pesares dos anos. Apoian un labor que, insisten dende a entidade, non sería posible sen a axuda de toda a cidadanía. Cambiamos de asunto. Na Ponte das Letras Galegas chega unha nova edición da Primavera de Portas Abertas da Ruta do Viño Rías Baixas. Nesta cita van participar 22 adegas da denominación de orixe Rías Baixas con xornadas de portas abertas de balde. A proposta complétase con máis dunha dúcia de actividades co viño mesturándose coa paisaxe, o patrimonio ou a gastronomía. Na fin de semana das Letras Galegas, a Ruta do Viño Rías Baixas convídanos a participar na súa Primavera de Portas Abertas. Trátase dunha iniciativa máis que consolidada dentro da estrategia enoturística conxunta das 5 rutas do viño que temos en Galicia. Es un proyecto que lleva más de 10 años desarrollándose gracias a la colaboración y al apoyo de la Agencia de Turismo de Galicia y las 5 rutas del vino que nos juntamos para crear estas experiencias, para para que durante un mes en esta primavera pues el enoturismo se aleja central del proyecto. Na proposta que deseñou a Ruta do Viño Rías Baixas están implicadas 22 adegas que ofrecen visitas de balde entre o 16 e o 18 de maio con reserva previa. En Rías Baixas hay 22 bodegas asociadas a la ruta que durante el fin de semana del 16 al 18 abren sus puertas gratuitamente al visitante, ¿no? Con lo cual es una oportunidad maravillosa para convertirse en un enoturista y disfrutar de nuestro producto. A Primavera de Portas Abertas complétase con máis dunha dúcia de actividades deseñadas para a ocasión. En todas elas o viño mestúrase coa paisaxe, a natureza ou a gastronomía do país. Los asociados han creado con gran esfuerzo y calidad más de 14 experiencias en torno al enoturismo que la verdad son muy atractivas. Os puedo citar algunas: catas maridadas con quesos y otro tipo de gastronomía, actividades de senderismo, talleres de cosmética, té y vino, té de camelias y vino. Yo creo que son propuestas muy novedosas, de mucha calidad, y yo animo a todo el mundo a que disfrute de este fin de semana en Rías Baixas. A todo isto hai que sumar os máis que populares buses do viño. Nesta edición vanse mobilizar 8 autocares. En apenas uns días xa se cubriron as case 200 prazas disponibles. Ya sabéis que organizamos desde la ruta, como siempre, los buses do viño, que son ya muy conocidos, pero la verdad es que impresionadas por la aceptación, la buena aceptación que hay del público en general, ya que se agotan en menos de 24-48 horas, pero no nos podemos olvidar que la gente, uno, puede ir por
su propia cuenta a visitar a las bodegas, que están abiertas en 3 horarios el sábado y el domingo. Unha resposta inmellorable que non impide que cada quen poida chegarse pola súa conta ás adegas ao longo da fin de semana. Importantísimo tener de referencia que en estas jornadas de puertas abiertas, si hay alguien que se ha quedado sin participar en esos busos de oviño, que puede visitar por su cuenta las bodegas, ¿no? Yo creo que esto es una oportunidad importante que yo no dejaría pasar, con lo cual si alguien quiere visitarlo debe llamar directamente a la bodega que le interesa, llamar, reservar el número de plazas y la hora a la que quiera asistir y puede visitar la bodega de manera gratuita en estas jornadas. Toda a información relativa á primavera de portas abertas da Ruta do Viño Rías Baixas pódese consultar na súa páxina web e nas súas redes sociais. E o Concello de Vilagarcía ofrecerá visitas guiadas á illa de Cortegada. Van ser un total de 600 prazas que se habilitarán antes e despois da tempada alta do verán. A intención do goberno local é facilitar que os veciños que aínda non coñecen a illa poidan achegarse. O alcalde Alberto Varela visitou a illa para coñecer de primeira man a rehabilitación da capela. Fixo xunto con membros de distintos grupos políticos da corporación e con representantes de diferentes colectivos do Carril. Varela destacou a importancia da rehabilitación da capela, pero tamén animou a Xunta e a Parques Nacionais a seguir facendo os investimentos que precisa Cortegada. Que hoxe, pois, coa da man de Manuel, pois este homenaxe con esta pequena ofrenda que sexa el que mediante esta folla esta corona de laurel pois faga este pequeno símbolo, esta pequena ofrenda á illa de Cortegada. Este ano na Cidade do Libro vai a ter o protagonismo que merece a illa de Cortegada e sorprendentemente que algo que temos que conseguir entre todos e remato, todavía hai veciños e veciñas de Vilagarcía que non coñecen a nosa illa de Cortegada. Eso é un crimen que temos que resolver, por eso tamén agora este verán, no mes de xuño, xullo, se van a poñer 600 viaxes gratis para que aqueles veciños e veciñas de Vilagarcía que todavía non coñezan esta illa, pois que o poidan coñecer. En Ribadumia xa teñen os fogóns acendidos para a terceira edición do concurso de tapas da Festa do Tinto. A cita vaise celebrar na fin de semana do 16 ao 18 de maio. Nesta edición participan 7 establecementos con propostas do máis variado. Todas elas teñen algo en común, o uso do viño tinto como un dos ingredientes imprescindibles destas tapas. A clientela que valore todos estes petiscos poderá entrar logo nun sorteo de entradas pro xantar do día grande da festa. Ribadumia xa conta os días para a celebración da Festa do Tinto do Salnés e de exaltación das variedades autóctonas que se vai celebrar en Barrantes do 6 ao 8 de xuño. Para ir quentando motores, o Concello volve a organizar este ano unha proposta que semella que chegou para quedar. Falamos do concurso de tapas da Festa do Tinto, unha iniciativa que celebra neste 2025 a súa terceira edición. Tuvo unha acollida importante nas edicións anteriores, e na última edición pois tamén moi importante. É un evento que nos permite primeiro animar ese ambiente á Festa do Viño Tinto que ven, son 3 semanas despois, dar a coñecer a Ribadumia, que é algo moi importante para nós, para o Concello de Ribadumia, dar a coñecer, e ese gracias á vosa aportación, e tamén, de alguma maneira, pois, promocionar pois, os locais e hosteleiros. O concurso vaise celebrar entre o 16 e o 18 de maio. Na proposta participan desta volta 7 establecementos. Todos eles xa teñen deseñadas as súas tapas con opcións do máis variado. Iso sí, todas teñen algo en común, un ingrediente que non pode faltar é o viño tinto. Facemos algo diferente este ano, que serían unhas empanadillas rellenas de atún con unha salsa ao viño tinto. É unha tortilla que, como as carrilleras do primeiro ano non saliron tan boas, e, bueno, foi quen ganou o primer concurso, pois fixemos unha tortilla rellena das carrilleras. Vai con un alioli ao viño tinto. Esta é unha mini hamburguesa, 85% carne de ternera, 15% cerdo, jamón. La mini hamburguesa viene con cebolla caramelizada y queso de tetilla fundida. Hice una cebolla caramelizada con vino tinto y chocolate, el jamón asado al horno tradicionalmente,
O concurso vai medrando aos poucos, incorporando tamén novos locais. No noso caso é o primeiro ano que nos presentamos, entón pensando no viño tinto e algo do país, quixemos tamén maridalo cunha carne que fose representativa, bueno, da nosa zona, e que mellor que o raxo. Por iso para este ano decidimos facer unha tosta con raxo, a plancha, e vai por riba cuberto con queixo, que está, bueno, fundido, e ese queixo vai marinado en viño tinto. A clientela que valore todos os petiscos entrará ademais no sorteo de entradas pro xantar do día grande da Festa do Tinto. A Comisión de Festas de Exipto en Boiro celebra este sábado 10 de maio unha foliada tradicional na contorna do Centro Social de Abanqueiro. A actividade coa que colabora o Concello arrancará ás 7:30 da tarde. Tras o éxito da primeira edición celebrada o pasado ano, a Comisión de Festas de Exipto repite este sábado na contorna do Centro Social de Abanqueiro coa foliada tradicional. A actividade que arrancará ás 7:30 da tarde contará coa participación de Xilbarbeira, Arde Loureda, Vai de Roda, Estroupele, os de Abanqueiro, a Dorniña e os da Boina. Enfrente o Centro Social de Abanqueiro, na esplanada, a partir das 7:30, gran foliada, serán tradicional, con grupos locais e outros invitados de fora, como ben acaban de decir, máis de 100 persoas participantes. Esperamos a todo o mundo ali, que os veciños e as veciñas se involucren tanto como o ano pasado. Ademais, o serán tradicional para o fin de festa contarán coas DJs Maruxa e Coralia. A organización repartirá bocadillos de luras entre todos os asistentes co obxectivo de bater o récord do ano pasado. Teremos pois unha actuación posterior da foliada das DJs Maruxa e Coralia, que fan unha interpretación de música galega, pero bueno, un pouquiño máis animado para facer un pouco o fin de festa. O noso máximo será repetir o bocadillo de luras. Esta vez esperemos que consigamos que todo o mundo marche co seu bocadillo de luras sen facer moitas colas. Esperamos bater o récord dos 800 bocatas de luras a repartir entre os participantes. Dende o Concello agradeceron a implicación da Comisión de Festas por continuar con esta festa que pon en valor a nosa tradición máis popular. A lingua galega a máxima protagonista no mes de maio en Pontevedra. O Concello presentou hoxe un amplo programa co que promover o uso do galego. Serán ata 25 actividades dirixidas a toda a veciñanza, organizadas en colaboración con 14 asociacións e colectivos da cidade. Este ano tiñamos múltiples opcións para adicarlle e para facer un esforzo máis intenso en maio, mes da lingua, porque este é o ano castelao, porque este mes sempre hai actividades relacionadas co Día das Letras, que sabedes que a nos gustanos moito celebralo, pero gustanos que non sexa exactamente unha celebración de un único día, porque estamos vivindo unha situación de emerxencia lingüística na que é imprescindível que todos e todas nos poñamos mans á obra para que o galego teña o seu papel na sociedade. O programa inclúe actividades de contacontos, memoria, música, animación ou conferencias. A celebración do ano castelao terá un peso especial neste 2025 cun ciclo de relatorios con Xoan Carlos Garrido Couceiro, María Pilar García e Manuel Rei Romeu, ou actividades como unha andaina polos cruceiros de Lérez debuxados por Castelao, unha andaina teatralizada sobre o galeguista pola parroquia de Salcedo ou a proposta para público familiar Pegadas de Castelao con migallas. O programa inclúe tamén varias iniciativas no marco do programa Apego para a cativada de entre 0 e 6 anos con contos, xogos e obradoiros. Tampouco faltarán na proposta para este mes a Gala Benveñas Maio, que se celebrará o sábado día 10, ou o Correlingua, que vai ter lugar o xoves 29. E o Concello de Lousame, en colaboración coa Asociación de Veciños Cernadas de Castro de Fruíme, presentou a programación deseñada tamén co gallo das letras galegas. Entre as actividades programadas destacan unha andaina e unha romaría con música que incluirá contacontos, obradoiros e a tradicional ofrenda floral no adro da Igrexa de Fruíme. Unha das actividades máis destacadas na programación das letras galegas en Lousame terá lugar o próximo sábado 17 de maio, día propio das letras galegas, para poñer en valor
a figura de Diego Antonio Cernadas de Castro. Temos programada unha gran cita cultural na que vai haber unha variedade de actividades. Vai haber música, contacontos, obradoiros, unha exposición sobre Cernadas de Castro, unha variedade de actividades que van dirixidas a todos os públicos e idades dos nosos veciños. Este ano, como ben sabemos, o Día das Letras Galegas está dedicado á poesía popular oral e as cantareiras. Dende a asociación decidimos para poder unificar todas as actividades de mañán e tarde, facer un xantar para os socios, que xa está completo a día de hoxe. A verdad, estamos moi contentos de que a xente daqui de Furime, que é socia da asociación veciñal, participe con tantas ganas en todas estas actividades. Outra das actividades a destacar será unha andaina que se celebra xa este vindeiro domingo, 11 de maio, de 5 km de longitude. As inscricións na proba xa poden realizarse a través da web de Bandou Ticket. Unha treintena de establecementos participarán este sábado na 13ª edición da Pink Fashion de Noia. Ademais de descontos do 20%, os clientes optarán a un premio dun vale de compra de 500 euros que se vai sortear ao final da xornada. A Asociación Noia Histórica e a Concellería de Comercio volven colaborar para poñer en marcha unha nova edición da Pink Fashion. 32 establecementos participarán nesta campaña de primavera, ofrecendo un 20% de desconto, co fin de animar as vendas e imprimir dinamismo ao tecido económico da vila. Ven aproveitarse destes descontos que fará o comercio deste 20% nun programa, eu creo que atractivo, como din, un pouco que nos respetara o tempo, que eu creo que sería o importante, que o comercio tamén, despois de haber acabado a campaña dos bonos, é un pouco que isto tamén sea un aliciente para que, poidan facer un pouco de caixa e tamén lle vai ben que son unhas épocas que estamos a vivir un pouco duras en canto ao comercio local e que os veciños se fan un pouco cargo deso, non? Que pensen que detrás de cada tienda hai unha familia e que axudándonos entre todos, intentando comprar no comercio local e cercano, sempre estamos axudando máis que aos propios empleados que hai ali, senón as familias e que haxa vida no concello. Haberá actividades de animación a partir das 6 da tarde con hinchables para os máis pequenos, degustacións gastronómicas e actuacións musicais. La programación que pensamos este año, pensamos en poner hinchables para que los niños se puedan entretener, entre tanto los padres se dedican un poco a hacer las compras. Habrá también como novedad este año una degustación de bollos preñados y tenemos un DJ también para amenizar un poco la tarde y que la gente haya un ambiente un poquito más festivo. Y luego también, como algo muy importante, este año vamos a hacer un sorteo de un vale de 500 euros para canjear una única persona, será la agraciada con ese premio, será el sorteo en el curro. Esta mañá Zona Aberta de Vilagarcía fixo entrega do premio da súa campaña do Día da Nai. O colectivo de comerciantes sorteaba este ano unha fin de semana para 2 persoas entre a súa clientela. A afortunada foi Rosimaría Cambre, fixose con este premio logo de participar no sorteo entregando un ticket, neste caso por gozar da hostalería local. A entrega do premio tivo lugar no Lili Marlén, cafetería situada na céntrica Rúa da Baldosa de Vilagarcía. Pois así rematamos de contado o programa Orixe e Calidade do sector vitivinícola. A actualidade, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.